Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico TV, os acompañamos José Enrique Costas, benvido, Hola. filólogo, que ven aquí a presentar pois o libro da Fala de Vigo, xa leva un aniño, non? Publicado pola universidade. Mais a universidade hai 2 anos que publicou, casi 2 anos que publicou, e despois o ano pasado publicou no Concello, fixo unha edición aumentada. Bueno, así brevemente, de que trata este libro? Que xa dicemos, xa di o título, non? Este libro é simplemente unha descripción da maneira que temos de falar en Vigo. É unha descripción de como son as nosas características fonéticas, fonolóxicas, prosódicas, é dicir, o acento que temos, os acentos que temos en Vigo, que son diferentes, despois a morfoloxía, digamos, o que temos máis especial con respecto ao galego estándar, con respecto ao galego estándar, ao galego común, ao galego que se coñece por aí, que é o que temos máis diferencial. E despois algún detalle importante, morfoloxía verbal, que sí que temos diferencial bastante, e en léxico. En léxico que meto aquí pois son as 1000 e pico, 1200 palabras, e refráns que, a ver, os refráns hai algúns, a maioría sí coinciden existen outras partes de Galicia, pero as palabras bastantes son propias de Vigo, ou das zonas de arredor, digo Morrazo, digo Miñor, digo Louriña, etc. Pero que son formas de aquí que noutras partes de Galicia son descoñecidas, non aparecen nos dicionarios e non aparecen en moito escritor non as usa porque non as coñece. Poño un exemplo solo, a palabra pello. A palabra pello non a atoparás en ningún dicionario galego. E para nós ten 5 significados. Un pello é o que utilizaban as nenas cando xogaban a mariola, este xogo de arrastrar co pé nunhas cuadrículas. Pello é o que se lanzaba no xogo da chave. No xogo da chave lanzabas un pello. Pello é cada unha das elas un mosaico. Esas pedriñas. Ser un pello ou ser un crollo é unha persoa moi fea. E ter pello é ter sorte. Alguén que ten moita sorte ten moito pello. É dicir, ningunha destas expresións, destes significados, van a aparecer en ningún dicionario galego, por agora xa. Entón, nós o que pretendemos é, primeiro, que a xente de Vigo coñeza a súa maneira de falar. Home, a maior parte da xente que hai en Vigo non ten orixes de Vigo. Isto é unha cidade de aluvión. Pero incluso os que somos de Vigo, de familia viguesa por moitas xeracións atrás, que é sobre todo a xente das parroquias, que recordemos como falan os nosos maiores, que o valoricemos. É dicir, hai expresións, poñoche por caso, este coche quería lavado, ou esta rapaza quería seada. Entón diste, coño, iso de onde é, de onde pode ser, pois poñémonos a rascar un pouco, é dicir, non existe no resto do país, pero vemos que é latín vulgar puro, de cando o latín perde a voz pasiva, pero que aparte tamén existen as linguas célticas. Entón, que nos ven polo latín ou polo celta, non sei por qué, pero temos aí un fósil vivente que usamos moitísimo. Cando dimos, meu pai dicía moitas veces, ese coche quería lavado, tens que lavar ese coche. Esa perífrase recomendativa ou obrigativa. Iso utilízase moitísimo, mesmo a xente falando en castelán aquí. Sí, certo. Mesmo falando en castelán. Entón, todo iso que o valoricemos, que nos demos conta que esa é a nosa maneira de falar e que non falamos ni mellor ni peor que outra xente. Mencionabas antes os acentos. Hai un acento especial que distinga a Fala de Vigo? A ver, hai un acento que comparten as parroquias do sur de Vigo, porque eu distingo no libro 3 zonas de Vigo: o Fragoso Norte, que é a parte norte do concello, Candeán, Cabral, Teis, etc., non? Lavadores, etc. O Fragoso Sur, que Oia, Saiáns, Coruxo, Baladares, Zamáns, etc. E logo o Fragoso Centro, que é un fragoso mixto, que no Fragoso Sur teñen a mesma entoación nas interrogativas que temos no resto do sur de Pontevedra, que é o que se chama acento circunflexo. O acento galego, o acento interrogativo galego é un acento moi característico, porque ten unha curva melódica descendente. Vas vir hoxe a casa, cae ao final. O resto das linguas van todas para arriba.
non? Pero nós temos descendente. Agora, nesta parte do sur, e aí parte de Vigo fala así, temos o acento circunflexo que ten un colete ao final. Vas vir hoxe a casa. Non ti vas a calquera Gadis ou a calquera comercio e pregúntache unha rapaza, queres bolsa? Queres bolsa? Non che pregunta, queres bolsa? Senón, queres bolsa? Ese acento é propio do centro-sur de Vigo. Son detalles que non nos damos conta, pero están aí, non? Claro, e este acento estáse perdendo. Este acento estáse perdendo por estigmatización. É dicir, mentres que en Nigrán, en Porriño, en Bayona, na Guarda, tal, ese acento sigue vivo, é o acento do suroeste de Pontevedra, da terra de Turonio, nunha palabra, terra de Turonio, que coincide co que o obispado de Tui Vigo, máis ou menos. Aí temos unha serie de características moi especiais. Mentres que aí está Vigo, aquí en Vigo, date conta que aquí houve un aluvión grandísimo no século XX, un aluvión grandísimo de moita xente que viña ou ven do interior da provincia de Pontevedra, ou ven da provincia de Ourense, ou ven do sur de Lugo. Esa xente ten un acento melódico normal. Entón, o acento galego que se entende normal é o acento non marcado. Pero o acento marcado, se ti preguntas, por exemplo, en castelán, pasa por aquí el 10? Cando preguntas por un Vitrasa, a que hora pasa el 5? A que hora pasa el 5? Non preguntas, a que hora pasa el 5? Senón, a que hora pasa el 5? Preguntas con ese acento, xa, ostras, este de Beada, de Bembrive, de Lado Monte, tal. E entón, creas que non, entre a xente nova de Beada e de Bembrive hai un traballo que se fixo o ano pasado na Universidade de Vigo, de Ana Vilatarela, que demostra ese acento é un acento desprestixiado. É un acento fronte ao galego, o acento galego normal. É dicir, que estamos perdendo riqueza dialectal porque pensamos que este acento pois que é do monte. Vamos, é así. No, o libro da Fala de Vigo, moitos, estudos tamén, din que en Vigo se fala moito castelán, se fala menos galego. Estas cousas, este léxico, estes acentos, esta morfoloxía, permea o castelán ou queda só no galego? Totalmente. Decir, o castelán de Vigo é un castelán totalmente viguesizado. Totalmente. Non, é dicir, desde os usos do verbo mirar en canto do verbo ver, que iso é común a todo o sur de Pontevedra, é un arquilexema que temos desde o século XIII. Non é unha cousa que falemos mal, sino témoslo así desde o século XIII. E que nos queira escoitar ben e que non, pois, porta, por aí arriba. Desde eses usos que o castelán, o que che di, a perífrase esta de querer máis participio flexionado, estas niñas querían bañadas. Estas niñas, no castelán de Vigo, dixe así, estas niñas querían bañadas, estas niñas hai que bañalas. Moitísimo léxico, o hicho, eu ás veces digo, hai xente falando castelán que pensa que fala sempre castelán, e entón, di, por exemplo, sí, rompió na cañería e estaba la calle toda llena de sudre. Pero dime sudre en castelán. Non saben. E están dicindo con seseo, ademais. Porque en galego é zudro ou zurro. Ou xurro. Entón, están dicindo a forma pura viguesa. Xa non é só a palabra hicho. Non, é moitísimas palabras. O máis común, dicir, outro día así, me fui al médico que me operou un tirisón. Un tirisón, claro, un orzuelo. A xente, hai moitas cousas que as din coas formas en galego. Porque quen sabe dicir xesta ou xesteira en castelán? Ninguén. Ninguén di me escondi detrás de unha retama, non? Ou, a xente a castrapa, porque din tojo. Tojo non é castelán. Castelán é aliago a ulaga, pero toxo sí en galego. Entón, claro, ves un paxariño destes que andan por aí, unha lavandeira, aí a saltar, e a xente non di, pois mira que motacilla ou aguzanieves, non? Di lavandeira, decir, a xente compra rapantes, non compra gallos. É dicir, hai moitísimo léxico galego que está metido no castelán porque por comodidade ou porque así tamén o di todo o mundo, e hai xente de fora que aprende a decir así. Non? Entón, pois, como vas a decir xouba? Xouba, non vas dicir sardinilla. Xouba. Falando en castelán tamén di xouba, sí, claro. De todas estas palabras, refráns, acentos que revelas, hai algún que te chamou a atención especial, un que non recordabas, que non... Palabras, non, aprendí moitas palabras. Eu aprendí falando coa xente, aprendí moitas palabras, e o que me dou conta é que o galego de Vigo sigue creando.
Entón, unha lingua que crea é unha lingua viva. É dicir, non pensemos que o galego en Vigo está laminado ou desaparecido. Home, non se escoita moito no centro, pero tampouco é inusual escoitalo nun Vitrasa en Balaídos ou nunha praza. Tampouco é inusual. Nas parroquias é moito máis frecuente, non? De repente, cando che din unha palabra como calamete, e dice, que calamete? Pois, dicíanos unha señora, si esa é unha golfa de carai, porque ten o marido anda no mar, anda embarcado, e ten un calamete na Citroën. Un calamete, un follamigo, un amante secreto. Pois calamete, calamete. Isto son creacións recentes. Ou cando alguén che di que cambia de fariñoque porque se non che daba o produto, fariñoque, o burro fariñeiro. Aquí non temos camellos. Entón, o feito de que fagas esas adaptacións ou esas metáforas, iso significa que a lingua está viva, moi viva, perfectamente. E ademais, outra cousa que me estou acordando agora do galego de Vigo que te vas dar conta ahora mesmo. Lóbrego. O falamos outro día na redacción, xusto. Lóbrego. É dicir, lóbrego, ti dis, decía un amigo meu do sur de Lugo, que chegou a vivir aquí, o primeiro que viu foi un letreiro, se vende bajo lóbrego. E dicir, se din que é lóbrego, na vida o venderán. Porque quen quere comprar un baixo lóbrego? Claro, non sabía el que aquí lóbrego é indiviso. E aquí temos fallados lóbregos e baixos lóbregos e casas lóbregas. Pero non significa escuros, con barolo, con humidade. Significa que están sin dividir. É dicir, iso utilizo en castelán todo o mundo. Sí, sí. Todo o mundo. Así, pois, bueno, cando dúas linguas están en contacto, permeanse unhas a outras moito, claro. Entón, este libro sigue evolucionando, non? O galego de Vigo sigue evolucionando. O que pasa é que eu saquei isto tamén un pouco porque a xente pensa que o galego pensaba que, con algúns datos que hai por aí de algunhas enquisas, que o galego en Vigo está desaparecido. Non está desaparecido, para nada. Para nada. Está moi vivo, o que pasa é que está moi invisibilizado ou moi pouco visibilizado. Non temos máis que ver, pois non sei, medios de comunicación, cartelería nos ambulatorios, está todo en castelán. Está todo en castelán. Entón, non é que pero claro, ti vas a un ambulatorio que está todos os cartéis en castelán e ves as señoras que están esperando polo médico falando en que? En galego. Eso. Entón, hai pouca facilidade e hai pouca traslación do que é a situación lingüística real a, digamos, ás esferas cultas, elevadas, etc. Entón, por unha parte iso, por unha parte tamén con unha función sociolingüística, é dicir, este é o galego que falamos, estamos orgullosos de falar este galego, e usemos estas formas nosas, Concho, porque se eu non uso a palabra lusincú, todo o mundo vai pensar que aquí en Vigo todo o mundo di vagalume. E non, aquí en Vigo dimos lusincú tamén lusincú, con seseo, claro, non? Pero dimos lusincú. Entón, e aquí, pois, decimos, non sei, decimos xouba, pero claro, vas ao Gadis e tenxe ali os letreiriños que che pon parrochitas ou parrochas, non sei que, digo, non me vendas, neniña, aquí iso non. Entón, é dicir, aquí os nosos son xoubas, non son parrochas, é dicir, todas esas son xardas ou xardas, e non son como en castelán, en galego, non me sale. Bueno, en galego non é rinchas, pero base pon xarda e tal. Utilizamos as formas nosas que tamén son as máis xeitosas, Conche, as máis están vivas, escoitámolas nas nosas aboas, nas nosas tías, nos nosos pais, están aí vivos. Que pasa? Que para usalas, pero hai que coñecelas, hai que sabelas usar, aí meto moita fraseoloxía, hai frases aí que só son de Vigo, únicamente de Vigo porque teñen o topónimo incorporado, por exemplo, para decir, cando queres facer rabiar a alguén, quen che dera, non? Aquí temos quen che dera piche pola costa de Peniche. Claro, Peniche só hai aquí en Vigo, non hai en ningún outro lugar, excepto en Portugal, non? Ou, por exemplo, cando dis que alguén descubriu a pólvora mollada, decimos, vaya cousas, ir de Vigo para Bouzas. Claro, cousas, Bouzas, tal, esa rima, pero Bouzas, Vigo, Bouzas, tal, eso é de aquí. A Chora Príncipe. A Chora Príncipe tamén. Sí, exactamente, todo isto. Entón, tamén quixen darlle un tratamento sociolingüístico e falo un pouco de toponimia, falo un pouco de apelidos de Vigo, falo un pouco de, sobre todo, o topónimo Valadares, que é un topónimo moi maltratado, usado ilegalmente por administracións, non tes máis que coller a vía esta nova de circunvalación, Valladares por todas partes. Dicen, por favor,
artigo 10 da Lei de Normalización Lingüística de 1983, a toponimia ten como única forma oficial a forma galega, pois aquí todo o mundo incumpre. Todo o mundo incumpre, algún medio de comunicación e tal, por favor, xa está ben. Pero igual que había xente que decía Corujo e Sallanes, e pois agora soa mal iso, porque Coruxo e Sallans, o mesmo podemos facer con Valadares. Falo un poquinho tamén de todas estas reflexións alrededor da fala de Vigo. Pues nada, moitísimas gracias por vir ata aquí a botar un pouco de luz sobre este tema. Encantado. E vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV.